Iván Pombo leva 25 anos loitando contra unha lesión medular que se fixo tras lanzarse a auga na praia fluvial de Freixa, en Ponteareas. Moi boa tarde, Iván. Hola, que tal? Boa tarde. Antes falábamos tamén da falta de formación, da falta de educación. Vemos moitos vídeos virais de xente lanzándose a auga que parecen moi divertidos, pero realmente non o son. Mellor aquí escoitar pois máis experiencias como a túa. Que foi o que aconteceu aquel día? Pois sí, a ver, como se dixiste de vos antes, levo 25 anos nunha cadeira de rodas, vale? Tive un accidente en xullo do 2000 con 19 anos. Mais ou menos, como dixo aí o compañeiro de socorrismo, somos conscientes do que estamos facendo, non? Entonces, nos tiramos de cabeza, facemos as cosas que pensamos que non van a ocurrir, pero sempre poden ocurrir, a máis nos lugares que menos pensas que van a ocurrir, non? Que son lugares que ti coñeces. Entonces, claro, iso pode ser un problema moi común no día de hoxe, de ver moitas persoas con lesión medular por zambullida nas rías, nas praias ou nas piscinas. Iván, unha lesión que te cambiou a vida. Claro, supoño que é algo que a xente non pensa, pero que ti queres que facer entender á sociedade, non? Sí, a ver, como se tiven con 19 anos, claro, no 2000 o coñecemento dunha lesión medular, o que era unha zambullida, todo iso non era moi normal falar daquelas, vale? Si, vías a xente en cadeira de rodas, pero non sabías por qué, vale? Claro, dun día para outro cambia todo a túa vida. Eu estaba traballando, eu tiña moitos compañeiros, facía moito deporte, e agora realmente o que cambia, perdes compañeiros, a túa vida xa é diferente, tens que depender sempre de moitas persoas, porque normalmente este tipo de lesión, cando son por zambullida, son lesión altas que se producen no pescozo, a lesión, digamos, que son cervicais de 4 ou 5, non? Lesións moi altas que dependen moito de terceiras persoas. Claro, Iván, persoas. porque cales son as consecuencias da túa lesión? Pois ahora mesmo, mira, como podes ver, desplázame sempre en cadeira de rodas, eléctrica ou manual, vale? Eso de dicir que eu non teño forzas nas 4 extremidades, tanto nas pernas como as mans, vale? Entón, todo o que teña que facer sempre é gracias a unha terceira persoa, vale? Como suplo iso? Pois iso, a terceira persoa, que é o que agora está a lei de dependencia, que se non fora por iso, agora mesmo estaría na cama, non podría facer moitas actividades, vale, como é, por exemplo, deporte, estudar, viaxar, vale, sempre é o problema de unha lesión medular alta. Iván, voute facer unha pregunta. Cando sucedeu o incidente, estabas solo ou estabas acompañado? Pois estaba con meus compañeiros, estábamos xogando ao fútbol, como dixo aí Roberto, nas pistas da Freixa, en Ponteareas, vale? E nada, o balón caíu á auga, vale? Todos estamos aí falando, xogando, eu tirei-me por ela e notei xa no momento que me tirei de cabeza, vale? Que pasou algo. Non era capaz, eu non quería dar a volta, non era capaz, e grazas que estaba comigo xente a la mía, vale? Puido darme a volta e poder respirar e non morrer afogado. Sí, sí. Bueno, isto é moi típico, que moitas veces este tipo de lesións estades un grupo de xóvenes. En que parte da Freixa foi? Pois a Freixa é dúas partes, vale? Unha parte que, digamos, que é a playa fluvial, vale? Onde están os socorristas, onde está, digamos, os bares, a xente nas toallas, e outra parte que é, digamos, un poquinho máis á dereita, vale? Alexado un poquinho da playa fluvial, que é onde están as pistas, que tamén é unha zona que se baña moita xente, vale? Unha zona que hai moita pedra, vale? Que hai moita rama, hai moito árbol que está caído na auga, vale? Entón, esas cousas que ti ves que pensas que non hai nada, pero realmente se hai algo, vale? E iso é o que pasou. Non sabía que había unha zona que bañome case sempre, vale? Pensando que non ia pasar nada, pero sí pasou. Efectivamente, porque iso é un patrón común, é dicir, xente nova facendo algunha actividade, e o incidente ocorre non na zona vixiada, nunha zona anexa, donde a xente se está a bañar. De feito, creo que aí, ata non fai pouco, había como unha especie de tirolina donde a xente se tira. Sí, justamente nesa zona hai unha tirolina, non unha tirolina en sí, senón que unha corda colgada nun árbore, nunha rama de árbore, vale, e a xente tiraba así. Xa te digo que hai zonas que hai unhas zonas que sí que
que ves que non cubre moito, que é a corda esa, pero claro, é unha zona que non está vixiada. Por qué? Porque non hai area onde a xente poda estar, un vixiante do turismo pode estar. E eu entendo que frases como un fíxose toda a vida, non pasa nada, xa fixe moitas veces, pois ao final están detrás destes perigos. Iván, a raíz da túa experiencia, penso que agora traballas para concienciar a xente. Que o que faz nas charlas que das? Pois agora non estou dando charlas, pero sí que non estaba dando charlas coa Federación Galega de Persoas con Discapacidade, de COAMI. Íbamos aos colexios, vale, explicábamos un pouquiño a lesión medular e a experiencia de cada persoa, vale? Solíamos ir dúas persoas, unha persoa cunha paraplexia, vale, que é a que está afeitada máis solamente das extremidades inferiores, e o, vale, como dixen antes, unha tetraplexia. Entón, explicábamos un pouquiño a diferencia entre unha paraplexia e unha tetraplexia, e explicaría tamén como hai que evitar pois non ter accidentes no coche, evitar as zambullidas en sitios onde non hai nadie, sabes, onde non hai socorristas ou xente onde podes estar só, sabes, onde o mesmo que queríamos explicar a esta rapaziada toda nos colexios. Iván, estábamos a ver imaxes de como xogas o tenis de mesa agora mesmo, como está a axudarte o deporte? Pois de verdad que o deporte, ainda que parece que unha lesión medular pode cambiarche a vida para mal, temos que entender que sí, pode cambiar para mal, pero que non tes que pensar que xa non hai nada máis de unha lesión medular, vale? Podes estudar, vale? Podes facer deporte como aparece aí nas pantallas, vale? Está ben sendo importante porque manterme activo, vale, no meu día a día. Normalmente, co paso do tempo, a lesión dunha persoa medular, pois a musculatura tende a quedar flácida, vale, a perder un poquinho de forza. Entonces, facer deporte, calquer tipo de deporte, pois axúdache a manterte un poquinho máis en forma e que non te vayas perdendo ou agravando pero a túa situación, vale? Pois Iván, moitísimas grazas por contarnos a túa experiencia, que seguro que fará que nos concienciemos un pouco máis. Unha aperta grande. A vos, moitas grazas. Grazas a ti, Iván. Grazas. Grazas.